O Concello de Barro deu este venres un paso importante para converter en realidade a súa reclamación dun novo centro de saúde. Na delegación da Xunta de Galicia en Pontevedra, Consellería e Goberno local asinaron o convenio de colaboración para a construción do novo ambulatorio. Pedimos ao alcalde compromiso, o obtivemos, aparte prácticamente no primeiro minuto, e despois de varias consultas técnicas cos seus técnicos e cos nosos, hoxe asinamos un documento que nos compromete a nós e a él nunha parcela. Non? E o feito este de que a Consellería nos cambiara de fase, que éramos a última fase que tiñan en previsión de facer o centro de saúde e nos pasaran a ser dos primeiros, eu creo que foi pola dilixencia que tomamos aquí no Concello para poder facer os nosos trámites o antes posible. A nova edificación ocupará os terreos do actual centro médico e as casas próximas, xa que son propiedade do Concello. O seu tamaño duplicará o actual. O que hai actualmente non chega aos 400 metros cuadrados e a nova construción serán 800, polo cal os servicios e os espacios que terá esa nova edificación serán moito máis amplios que os actuales. Non? Dende o Concello aseguran que a localización escollida é a idónea. Que eu creo que é a ubicación ideal porque tes aí a farmacia, tes o colexio, tes o Concello, tes todos os servicios aí arredor e logo tes os supermercados. Entón, quen que teña que vir ao médico, aparca o coche e pode facer unha chea de xestións sin tocarlle hasta que marche, non? O novo centro de saúde é unha bella demanda do Concello de Barro antes de deficiencias e problemas cos que se atopa o centro actual. Moito porque, hoxe en día o edificio que temos é moi bello e entón, tanto para todos os pacientes que temos que acudir a aquel centro de saúde, pois non reúne as condicións nin de accesibilidade, nin de habitabilidade para poder recibir unha atención adecuada, pero mesmo para os profesionais. Os profesionais están traballando en unhas condicións moi precarias porque o edificio non reúne as condicións que tiña que ter a día de hoxe para prestar un bo servicio. O Concello encargarase do derribo das casas e a Xunta da construción do novo centro médico. Ambas administracións continuarán cos trámites pertinentes, pero a previsión da Xunta é comezar as obras o vindeiro ano.